Unha estrafalaria máquina do tempo, dragóns que cobran vida, unha viaxe o misterioso oriente nunha elefanta xigante e unha cidade chea de bailes estilo Bollywood. O sábado 20 de agosto goza de balde na Cidade da Cultura en Santiago do festival familiar máis espectacular do verán, Cidade Imaxinaria. Máis info en cidadedacultura.gal.